Y este gran proxecto supón dotar a Lugo de servizos, de seis tipos de servizos. Servizos sanitarios, servizos para os maiores, servizos para o emprego, servizos para a innovación, servizos enerxéticos verdes e unha comisaría de policía, servizo de seguridade. E, por tanto, vamos a construir unha residencia maiores, un centro, o primeiro centro do Servicio Galego de Saúde, un centro integral de saúde, o primeiro que vamos a facer en Galicia na cidade, unha oficina de emprego, un centro de emprendemento no sector aeronáutico, un servizo verde de enerxía cunha central de biomasa que dé enerxía a todo o perímetro e tamén unha comisaría de policía que poñemos a disposición do Goberno Central do Ministerio do Interior.